O Racing fantástico, xa é o segundo clasificado, aproveitou ese tropezón do Guijuelo e, ademais, fixo o seu traballo nun partido moi complicado, ese partido que enfrontou o Racing diante da Cultural Leonesa, sen brillantez, Tito, pero facía falta unha vitoria porque non esquecemos que o Racing viña de 5 xornadas sen gañar. Sí, e sobre todo, bueno, que antes al lado partido... Contra o outro Racing. Tan importante da próxima semana, esta victoria axuda moitísimo e, bueno, os equipos de arriba... posiblemente na casa non sempre poidas xogar ben, pero cando xogas mal tamén tes que gañar. Estamos a ver o gol de Manu Barreiro, o que lle deu un pouco de suspense, tiña a porta baleira e quixo a meter pola escadra. Pois meteuna, eh? Axustou. Oportunidade que tivo a Cultural Leonesa, esta ocasión clarísima do exfabrilista Víctor, que salvou Camacho. Importante tamén ter un porteiro que aporta a seguridade de Camacho. Como vemos, un partido moi moi parello, un partido no que o Racing necesitaba sumar os 3 puntos e un partido no que o Racing tamén puido ampliar a súa diferenza con este disparo de Marcos Álvarez que salvou o porteiro da Cultural. O final, esa victoria mínima, pero triunfo a fin que pon o equipo de Aira moi moi ben na tabla clasificatoria. Si, ademais, en disposición de continuar loitando por ese objetivo que...